En Marea presentará no Congreso unha moción para que o Goberno leve a cabo unha revisión de oficio da aprobación por parte do anterior Executivo da prórroga de ENCE. Ao mesmo tempo presentará unha proposición non de lei no Parlamento Autonómico para que tralo debate na Cámara se inste o Goberno a realizar esta revisión. Ben, nós o que pedimos xa naquele momento e agora volvemos facer efectivo ese compromiso mediante a presentación dunha nova batería de iniciativas é pedirlle ao Goberno, a este Goberno, que é un Goberno diferente, que é un Goberno que cando estaba na oposición decía estar do lado do medio ambiente, do lado da veciñanza de Pontevedra, pois agora ten a oportunidade de demostrar de que lado está. E é un trámite relativamente sinxelo, porque consiste na activación do mecanismo de revisión de oficio, en trasladar tamén o parecer ao Consello de Estado e a partir de aí tomar unha decisión. Se esta revisión prospera e se retira a prórroga a ENCE, a autorización ambiental integrada revisada esta mesma semana perdería validez, xa que estaría baseada nun acto xurídico inexistente. Ademais, En Marea presentará no Parlamento outra proposta non de lei para paralizar a ampliación da edad dos praceres, comezando pola retirada do anteproxecto de emisario submarino publicado o 5 de outubro. E iso quere decir que a ampliación da depuradora xa está aí, non? De feito, no borrador de orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2019, unha das partidas, ou a segunda partida por importancia dese borrador é os case 8 millóns de euros que se destinan ao que chaman melloras da actual depuradora e novo emisario, etc. etc. Con esta iniciativa queren poñerse de parte dun barrio que consideran especialmente maltratado, pedindo sustentabilidade e habitabilidade para os veciños. Nos pensamos que as parroquias de Lourizán e de Praceres non poden ser as eternas condenadas a un maltrato ambiental, a un maltrato de injustiza espacial e de xustiza medioambiental e que debemos de acadar para o conxunto da ría e particularmente tamén para o Concello de Pontevedra un desenvolvemento que seña sostible, pero en termos ambientais e en tempos de asentamento e de humanización de todos os espacios. A ampliación non sería necesaria, segundo Marea, se reduce a carga da actual depuradora, limitando as augas residuais que chegan a ela o Concello de Pontevedra, polo que instan a Consellería de Medio Ambiente a que os concellos limítrofes conten co seu propio sistema de depuración, nomeadamente Poio, Marín, Vilaboa e Pontecaldelas. Solicitarán tamén que se comece a recuperación da marisma de Lourizán e da calidade das súas augas, para recuperar tamén o banco marisqueiro.